No mundo da natureza, a verdade é que ninguén vive completamente só. É como se houbese unha rede inmensa, invisible, que conecta a todos os seres vivos. Hoxe imos descubrir como algúns animais son grandes amigos e outros, pois non tanto. Imos explorar xuntos as incribles relacións que, por así decilo, van tecendo a vida. Para entendelo todo ben, imos facer un percorrido en 4 partes. Primeiro, por que é importante vivir en compañía. Despois, como se organizan os equipos da mesma especie. Logo, pasaremos a ver as interaccións entre veciños diferentes no ecosistema. E, ao final, conectaremos todo na que chamamos a gran rede da vida. A ver, pensemos nun bosque. As árboles necesitan a luz do sol, claro, pero tamén a terra para as súas raíces. Os animais comen plantas e outros animais comenos a eles. Todo está conectado. Aquí ninguna peza pode faltar, porque todas, absolutamente todas, son esenciais para que o ecosistema funcione. Moi ben, agora imos centrarnos no primeiro tipo de relación, as que se dan entre individuos da mesma especie. Coñécense como relacións intraespecíficas e son superimportantes para a defensa, para buscar alimento e, por suposto, para a reprodución. Dentro da mesma especie, hai 2 formas principais de organizarse. Por un lado están os grupos, como unha manda de cebras, por exemplo. Aquí, todos fan máis ou menos o mesmo, vixiar e protexerse xuntos. Pero pola outra temos as sociedades, que xa son como un equipo superorganizado. E aquí está a clave. Non todas fan o mesmo, hai traballos especializados. E isto é o fundamental. Collo o caso dunha colmea. Cada abella ten unha función moi específica. A raíña pon os ovos, os abázcaros fecúndana e as obreiras pois fan todo o demais. Esta división do traballo é o que fai que a sociedade funcione dunha maneira tan eficaz. Vale, pois agora imos ampliar un pouco o foco. Que pasa cando os que se relacionan son de especies diferentes? Pois estas son as chamadas relacións interespecíficas. Imos ver 4 tipos que son fundamentais para entender a vida en calquera ecosistema. Comezamos co mutualismo, que é a relación do tipo gañamos todos. Imaginemos unha abella e unha flor. A abella consegue a néctar para comer e a flor, pois consegue que a abella leve o seu pole a outras flores para poder reproducirse. Axúdanse mutuamente, unha cooperación perfecta. Despois temos o comensalismo. Nesta situación, unha especie saca proveito, pero a outra, pois nin se decata, non lle fai nin ben nin mal. É como ter un compañeiro de piso que non paga o aluguero, pero que tampouco molesta en absoluto. O exemplo do escarabello peloteiro é perfecto para isto. Aliméntase dos excrementos doutros animais. Para o escarabello é comida, algo vital. Para o outro animal, a súa presenza é totalmente indiferente. Un sai gañando e o outro nin o nota. Agora a cousa cambia, e moito. No parasitismo, unha especie ou parasito vive a expensas doutra, a que chamamos hospedador, e ademais cáusalle dano. Aquí o beneficio dun é, claramente, o prexuízo do outro. A carracha é o exemplo clásico, non si, fíxase na pel dun mamífero para achucharlle o sangue. A carracha obtén un beneficio claro, pero para o seu hospedador a relación só lle trae problemas, molestias e ata a posible transmisión de enfermedades. E para rematar, a depredación. Esta quizáis sexa a relación máis coñecida. Un animal, o depredador, caza e come outro, a presa. É unha transferencia de enerxía directa dentro do ecosistema. A imaxe é ben sinxela, pero moi clara. Unha ave que caza insectos. A ave é o depredador, que consegue alimento, e o insecto é a presa. Esta dinámica é fundamental para controlar as poboacións e para que a enerxía flúa. Ben, despois de ver todos estes exemplos, chegou o momento de conectar as pezas. Porque, claro, ningunha destas relacións ocorre de forma illada. Todas, absolutamente todas, forman parte dun sistema moito máis grande e interconectado. O interesante disto é que estas formas de relacionarse non son casualidade, non son produto do azar, son comportamentos que foron evolucionando durante miles de anos. Son adaptacións tan importantes como poderían selo terás para voar ou branquias para respirar debaixo da auga. Esta é a pregunta do millón. Xa vimos o que e o como, pero cal é o propósito final de toda esta rede tan complexa de interaccións? Para que serve todo isto? E aquí está a resposta. Todas estas relacións, dende a máis amigable ata a máis letal, traballan xuntas para manter a estabilidade. Cada uña xoga un papel, regulando as poboacións e asegurando que os recursos se distribúan dun xeito sostible. Esta frase resúmeo perfectamente.
O equilibrio non significa que nada cambie, senón que o sistema, no seu conxunto, é o suficientemente estable como para que a vida poda continuar. Cada especie, coas súas relacións, é unha peza imprescindible nese delicado balance. E chegamos ao final con unha pregunta para reflexionar. Vimos como todas estas relacións manteñen o equilibrio na naturaleza, pero e nós? Os seres humanos tamén formamos parte deste gran ecosistema. Entón, que se pode facer no día a día para axudar a manter esta balanza e non rompela? É algo no que pensar a próxima vez que se dé un paseo por un parque ou un bosque, non si?